10 meses despois da última reunión entre Pedro Sánchez e Núñez Feijóo o luns, celebrarase un novo encontro, unha xuntanza solicitada polo presidente do Goberno porque quere abordar o envío de tropas a Ucraína. Pero o Partido Popular xa advirte que quere afondar en toda a política exterior. María Cheda. Iso é, Marta da Riba, os populares aceptan esa reunión, pero con condicións. A ver a foto na Moncloa? Sí, sempre que se fale nesa xuntanza do conxunto da política exterior e de defensa, Sánchez é consciente de que precisa a axuda dos populares para enviar as tropas a Ucraína, pero os de Feijóo téñeno claro, non apoiarán ningunha decisión que se tome dun xeito aillado. Exixen, ademais, que se fale nesa reunión dos vínculos do goberno de Pedro Sánchez con Venezuela. Din que os socios non se fían de Sánchez e eles tampouco. Esta será a primeira reunión que manteña o presidente do Goberno cos diferentes grupos parlamentarios. O Goberno presume do papel internacional de Pedro Sánchez, de absoluto liderado Día Voceira. Muchos países miran a España en todos estos temas, con lo cual, ¿cómo no va el presidente a compartir información con los grupos políticos? A rolda de contactos abre Alberto Núñez Feijóo o próximo luns. Quere falar de toda a política exterior de España e non só dun eventual envío de tropas de paz españolas a Ucraína, como pretendía Sánchez. El PP no apoyará ninguna decisión en materia de defensa que se plantee de forma aislada. En todo caso, din os populares, terá que debaterse en detalle no Congreso dos Deputados. El Gobierno no está en condiciones de exigir apoyo ciego a nadie y, por supuesto, el PP no se lo garantizará. O propio socio de Goberno reclama o aval do Congreso. Sumar apoiaría o envío de cascos azuis a Ucraína ou Palestina, cunha condición. Siempre y cuando cuenten con el apoyo y el reconocimiento de las Naciones Unidas. Pero conseguir a autorización do Parlamento non vai ser doado. Para enviar tropas a Ucrania tendrán que contar con los votos de la derecha, porque nosotras pensamos que las Fuerzas Armadas no están para contribuir a ninguna guerra. O resto de socios habituais tampouco está disposto a darlle un cheque en branco e así lo comunicarán a Sánchez cando vayan a Moncloa. E precisamente os cascos azuis españois saíron ilesos onte á tarde dun ataque no Líbano. Foi o exército de Israel o que lanzou 3 proxectís de alta intensidade despois de que se lles pedira que se detivesen porque estaban traspasando unha zona de seguridade. Os soldados españois pertencen ás forzas de paz que contribúen á estabilidade no sur do Líbano. O PSOE agarda chegar a un acordo con Sumar pro paquete de medidas en materia de vivenda que onte anunciaba Pedro Sánchez e non vai ser doado. Os de Yolanda Díaz consideran un insulto a proposta de bonificar fiscalmente os caseiros a cambio de non subilo a alugueiro e ameaza con tombar o decreto do propio Goberno, do que forma parte, no Congreso. La propuesta unilateral del presidente del Gobierno de ayer es un insulto. Es más propia de gobiernos del PP y Vox. No tenemos que ver una medida aislada, forma parte de un paquete de medidas pues que se está trabajando y que se está dialogando todo el rato. Os que estean pensando en rehabilitar ou reformar unha vivenda no rural galego poden solicitar as axudas a partir do mércores. Están dirixidas aos propietarios que viven en concellos pequenos, os de menos de 5.000 habitantes, e van poder optar ata 30.000 euros para investir en obras de conservación, accesibilidade ou eficiencia enerxética. Queremos tamén así axudar a sentar poboación en concellos que non teñen tanta poboación ou a fixar poboación, é dicir, non só do propietario do inmoble, senón tamén que veña de xente de fora a vivir nestes concellos, a vivir en Moraña. A Deputación de Lugo vai elixir mañá a súa nova presidenta provincial e todo apunta a que será a alcaldesa de Burela, Carmela López. Esta conta cos votos do Partido Socialista e do BNG. Iso si, vai ser unha votación axustada na que terá un papel decisivo o voto de José Tomé, que abandonou precisamente a presidencia da Deputación lucense denunciado por supostos abusos sexuais. A Deputación de Lugo prepara a remuda na presidencia provincial tras a renuncia de José Tomé, que mantén a súa acta de deputado. O seu apoio será imprescindible para que Carmela López poida recoller o bastón de mando. A alcaldesa de Burela conta cos votos de nacionalistas e socialistas que buscan pasar páxina. O que poda resultar doloroso
ou de encubrimiento político desas cuestións, non nos vamos a facer nós seguimos nese frente avanzando, e a veces o avanzar supón abrir novos camiños. Dende o Bloque Nacionalista Galego non ven problema en dar o seu apoio á candidata socialista para seguir garantindo un goberno de esquerdas e defenden a súa postura neste proceso. Dixemos que unha persoa sobre a que hai acusacións tan graves non podía seguir na Deputación de Lugo, que tiña que dimitir de todos os seus cargos, e desde logo que vamos a garantizar que hai un goberno donde esa persoa non ten ningún tipo de responsabilidade. Dende o Partido Popular acusan os nacionalistas de actuar con hipocrisía e falan de falta de coherencia na defensa das vítimas. Con que cara van a mirar as mulleres, tanto os membros do Partido Socialista como a señora Pontón e o Bloque Nacionalista Galego, cando mañán van a consumar un pacto no que van a vicepresidir a Deputación de Lugo co voto dun presunto acosador sexual. No caso de que Carmela López non obtivera os 13 votos necesarios para a maioría, a presidencia sería pro candidato do Partido Popular por encabezar a lista máis votada. A Federación Galega de Municipios e Provincias estuda acudir á vía xudicial se este mes non hai acordo coa Xunta pro financiamento do Servizo de Axuda no Fogar que xestionan os concellos. O presidente da FEGAMP, Alberto Varela, di que o Goberno galego achega 12 euros dos 22 que custa o servizo. Ou chegamos a un acordo inmediato, creo que a Consellería o sabe, ou chegamos a un acordo inmediato, ou dende logo habrá unha proposta. Neste caso, si o manifestei pola miña parte, que deberá ser refrendada pola Executiva, de acudir á vía judicial. Eu creo que o interesante é chegar a acordos. É o interesante ver que os concellos non estamos reivindicando fondos por reivindicar. Van ver agora a imaxe dos 350 tractores que esta madrugada entraron en París ata chegar á Asamblea Nacional Francesa despois de percorrer os Campos Elíseos e a Praza da Concordia. Reclámanlles ás autoridades francesas accións concretas e inmediatas tamén en defensa dunha soberanía alimentaria que os agricultores din que está en perigo co voto da Unión Europea a favor do acordo con Mercosur. Maniféstanse en Francia, malia que este país votou contra o Tratado de Libre Comercio cos países do Mercosur. Agricultores e gandeiros teñeno claro aquí e en toda Europa. A cruz do acordo con Mercosur levan aires. Unha competencia desleal enorme cos produtos que veñen do Mercosur. Entra con produtos que aquí non nos permiten producir desde xa fai moitos anos, con hormonas, con fitosanitarios que están prohibidos. Non creo que poda competir con isto. Na cara desta alianza comercial, sectores industriais que poderán abrir mercado alá. Sectores como el textil, sectores de la automoción, sectores metalmecánicos, son sectores, parte del sector agroalimentario pero transformador. Na industria alimentaria os ollos están postos sobre todo no Brasil, demandante de viño e de aceite. En este sentido, los países de Mercosur no tienen muy poca producción de aceites de oliva y nosotros ahí tenemos un nicho de mercado para aumentar nuestras exportaciones a Brasil con un amplio margen de mejora, ¿no? A afectación do acordo é desigual e a chave estará nos mecanismos que se activen para reequilibrar esas desigualdades. Defender esas cláusulas de salvagarda de que en calquera momento que os nosos produtos sufran unha baixada de prezos ou haxa calquera alteración, pois se poidan poñer en marcha e tomar as medidas oportunas. E xa na conta atrás para a asinatura do acordo seguen as mobilizacións dos sectores máis sensibles para exixir esas garantías. Pois precisamente para subsistir e ser competitivo, o agro segue potenciando fórmulas como as cooperativas agroalimentarias. Achegámonos hoxe a unha delas. Din que a unión fai a forza e boa mostra diso son as cooperativas agroalimentarias. As 160 cooperativas agrarias que hai na nosa comunidade concentran 28.000 agricultores e gandeiros e dan traballo a máis de 6.000 persoas. Os que saben disto aseguran que ante as crisis e os cambios bruscos dos mercados, o cooperativismo só ten vantaxes. Estar dentro dunha cooperativa vai xa permitir, primeiro, ter acceso, como decía antes, a unha información moito máis puntual de como evolucionan os mercados, non? E, por suposto, non solamente eso, sino ver as diferentes estrategias pois, para intentar superar digamos, esas desventaxas. Dos beneficios do cooperativismo saben moito en Clun, a maior cooperativa leiteira de Galicia con máis de 3.000 socios que buscan no asociacionismo garantías, acompañamento e, sobre todo, seguridade ante os retos que se poidan presentar. Foi unha solución para poder competir neses mercados tan cambiantes ao longo dos anos. Foi unha boa solución
e sigue sendo, porque o contexto sigue cambiando, porque a necesidade de unirse e poder optar a máis recursos e en mellores condicións sigue aportando sempre máis o modelo cooperativo. Este modelo organizativo tan extendido en Galicia tamén promove a inclusión e igualdade de oportunidades cun único obxectivo: construir un sector agrogandeiro máis xusto, sustentable e igualitario. A economía galega seguirá medrando este ano, aínda que a un ritmo lixeiramente máis baixo. É o que adiantan os expertos do Foro Económico de Galicia. Galicia necesita personas para poder incrementar la productividad. Porque si no, no da. Somos una población que envejece y, por lo tanto, con menos capacidad de trabajo. O sector turístico tamén ten boas perspectivas para este ano. Prevé consolidar o seu crecemento nun 2,4%. Unha porcentaxe está moi similar á do ano pasado. É unha boa noticia, porque en 2025 o sector achegou á economía española máis de 218.000 millóns de euros, o que equivale a un 13% do PIB de España. E din que, ademais, este foi un crecemento importante, de calidade, con menos turistas, sí, pero con máis ingresos. Tamén están contentos coa reducción de aloxamentos ilegais, pero non coa implantación de taxas turísticas. Establecer restricciones, cargas fiscales que luego no van a ningún lado. Vemos que se está multiplicando, hablamos de un virus de este tipo de medidas en Galicia, País Vasco, municipios como Mogán o Toledo. Ya hacemos un llamamiento a la posposición de estas medidas. E os establecementos dos que lles imos falar agora tamén teñen un impacto importante no turismo. A construción e a mellora de bares de praia en Galicia terá axudas de ata 20.000 euros para que os bares de praia sexan máis sostibles e máis respetuosos coa paisaxe. En Galicia hai 900 praias con 400 bares autorizados, co obxectivo de que todos eles teñan unha imaxe unificada e integrada na paisaxe. Nace o concurso de ideas lanzado pola Xunta con 3 proxectos seleccionados. O primeiro imita os secadoiros de peixe, o segundo un sistema modular adaptable aos distintos areais e o terceiro e gañador está inspirado nos furanchos e na carpintería de Ribeira. Os interesados en facer un bar de praia como estes prototipos terán entre 10.000 e 20.000 euros de axuda. O que queira cumplir especialmente, aquí ten un camiño, e estes prototipos que quedan feitos, que son un aforro, esas axudas que imos dar, 1 millón de euros como primeira convocatoria este ano, para axudar a que todos aqueles que queiran ou construir ou adaptar o que xa teñen, o que aquí acabamos de ver, a estes modelos premiados, terán a axuda da Xunta de Galicia. Estes modelos de establecementos de temporada que propón a Xunta son biosostibles e adaptables á contorna. Desde este ano, os bares de praia poderán estar abertos en Galicia desde a Semana Santa ata o 31 de outubro. A pouco que nos fixemos, vemos cada vez máis coches chineses nas nosas rúas, algo que leva tempo preocupando o sector automobilístico europeo. Bruxelas ábrese a levantar os aranceis aos coches eléctricos chineses sempre que o seu prezo non baixe dun mínimo. A intención é evitar que estean tan baratos que as marcas europeas non poidan competir con eses prezos. María, como vai fixar a Unión Europea o prezo mínimo que teñen que ter os coches eléctricos chineses? Pois ben, Marta, o diálogo está aberto entre Bruxelas e Pequín, de momento sen acordo, pero negocian unha saída pactada para evitar unha guerra comercial e dar estabilidade ao sector do automóbil. Sobre a mesa, como dis, esa proposta de Bruxelas, obrigar as marcas chinesas a vender os coches eléctricos a un prezo mínimo en Europa. Iso evitaría que entrasen demasiado baratos e que fagan dano á industria europea. Dende a China ven con bons ollos esta opción porque lles permitiría manter o acceso ao mercado europeo sen pagar taxas extra. A Comisión busca así evitar e rebaixar a tensión comercial ao tempo que tamén quere protexer as fábricas europeas mentres gañan competitividade.
Cos aranceis xoga e moito o presidente dos Estados Unidos. O Donald Trump anuncia aranceis dun 25% para calquera país que faga negocios con Irán. Di que é unha orde definitiva, que vai entrar en vigor de inmediato. É unha medida de presión cara a Teherán tras a violencia exercida para reprimir as protestas que hai contra o réxime. Algunhas ONGs xa cifran en máis de 600 o número de falecidos dende que comezaron no país as movilizacións. Hoxe está sendo un día moi complicado no tráfico na Coruña porque hai protestas dos taxistas contra a presenza de vehículos de alugueiro con condutor, os coñecidos como VTC. Os profesionais do taxi demandanlle ao Concello que faga cumprir a norma que establece que os Uber ou os Bolt só poden facer servizos interurbanos, non carreiras nas que non se sae do municipio. E dicíamos que o día está sendo especialmente complicado porque a esa protesta dos taxis na Coruña súmase a folga de transporte por estrada. E por riba, todo isto cadra co arranque dunhas obras que van cortar durante meses un carril, precisamente, Sabela, na principal saída da cidade. Marta, a vía é esta que enlaza, entre outras zonas, o polígono da Grela con unha vía que dá directamente a avenida Alfonso Molina en dirección saída da cidade, Alfonso Molina que é a principal vía de entrada e saída daqui da Coruña. Vemos como a esta hora xa hai bastante concentración de tráfico porque acaban de pechar este vial, vai estar pechado desde xa, de feito aínda vemos como os operarios están traballando nese peche, vai estar pechado, dicimos, desde agora ata o 17 de marzo. 63 días estará pechado este vial de saída por mor duns traballos que van realizar para meter unha tubaxe por debaixo. Eses traballos forman parte das obras de ampliación da avenida de Alfonso Molina. Xa estivo pechado este mesmo carril durante 3 días no mes de novembro e a cousa é que eliminar este acceso que dá saída Alfonso Molina en dirección saída da cidade, recarga de coches e recarga de tráfico, estamos lo vendo neste momento, a zona de Mato Grande, que é o barrio que está en fronte. Estes coches van dar a unha rotonda que se enche de tráfico e non é quen de absorber tal cantidade de vehículos porque non poden sair por esta vía. A alternativa máis recomendable para as persoas que queren sair desde esta zona, Polígono da Grela, San Cristóbal, cara a Alfonso Molina e sair da Coruña, utilizar a terceira ronda. Grazas, Abela. Unha cousa máis de tráfico. Os condutores alertan do perigoso que é acceder á autovía AP9 en Santiago dende a zona de San Marcos, e todo polas dificultades que teñen os camións para manobrar. Aos poucos e invadindo o carril contrario. Así se ven obrigados a trazar a saída cara a autovía os camións que circulan pola rúa de San Marcos de Santiago. A escasa anchura da vía de acceso na que a circulación está permitida en ambos os sentidos causa frecuentes atrancos nos que os condutores de vehículos de alta tonelaxe atopan dificultades para manobrar, mentres que os que viaxen en turismos vense obrigados a agardar. Hai algúns días que o tránsito é totalmente continuo. Xa non só cando coincide un camión cos coches, pero hai as veces que coinciden dous camións, entón teñen que facer manobras de adiante para atrás, hai veces que teño que sair da miña casa e teño que esperar 5 minutos. Unha especie de entrada así a unha vivienda que ten así algo para apartar e tal, pero depois se te colle no medio ou das marcha atrás, se é un camión grande, xa tens que dar marcha atrás. As dificultades neste tramo da vía non só se limitan ao tránsito de camións. Veciños da zona sinalan tamén que a falta de visibilidade e a ausencia de beirarrúas supoñen un risco, especialmente cando moitos dos vehículos que pasan polo tramo o fan superando os 30 km/h que marca a sinalización. Xa ves que a 30 non pasa ningún, pasan lanzaos. As horas puntas é terrible. Nada, non temos visibilidade para salir das casas para ver se ven un. Ante estas circunstancias, os usuarios piden solucións aos diversos problemas que afectan a vía, entre elas limitar a circulación a un único sentido, a instalación de beirarrúas ou restringir o tránsito de vehículos de grande tonelaxe e dimensións para axilizar o tráfico. Xornada desapracible en prácticamente todo o litoral galego. Por exemplo, aquí en Ribeira toda a frota de baixura permaneceu amarrada, pero sí que saíron a faenar algunhas embarcacións dedicadas ao marisqueo. Nuns minutos neste telexornal vemos como afecta isto aquí na Lonxa. No telexornal Mediodía falámoslles unha e outra vez de intoxicados por inhalar monóxido de carbono. Reyes, o último caso foi en Miño.
Sí, contra as 3 da mañá un particular alertaba o 112 de que a súa veciña estaba mareada e que caera no interior da vivenda. Cando chegaron aquí os bombeiros de Betanzos comprobaron que as medicións de gas daban resultado negativo porque a vivenda xa fora ventilada. Con todo, indicaron que a causa máis probable deste incidente fose unha mala combustión do quentador. Aconteceu neste inmoble da Rúa Real de Miño. Ata aquí desprazáronse rapidamente os servizos de emerxencias tras seren alertados contra as 3 da mañá polo 112. E accedemos á vivenda comprobando que, cando entramos nela, xa estaban as fiestras abertas e a bombona e máis a chave de paso do calentador de gas cerrados. Verificamos que todo está dentro dos parámetros normais. Me informaron de que había unha intoxicación e que, por suerte, non hai gravedad no asunto. Sobre las 4 de la mañana foi cando se fueron. Vino un vecino e dixo, ¿no te enteraste? E yo, pues no. No interior da vivenda afectada había 4 persoas que presentaban síntomas de mareo. A muller foi evacuada ao centro hospitalario, mentras que o marido e dous nenos non foi necesario. Para evitar calquera tipo de incidente, expertos en seguridade insisten na importancia de instalar na casa detectores de calor, fume e monóxido de carbono. Este, por exemplo, é un detector de monóxido que, según onde se coloque na estancia da casa, pois colocaremos nun lado ou noutro. Se, por exemplo, o colocamos nunha habitación onde dormimos que está alonxada da fonte de ignición, colocarémoslo á altura da cabeza onde dormimos, na parede. Se o colocamos na estancia onde se pode xenerar esa fonte SCO, colocarémoslo na parte máis alta. Un pequeno dispositivo que pode salvar vidas. Unha lea de tráfico acabou de forma moi violenta en Vigo. Detiveron un home que ameazou cun coitelo a un transportista que lle recriminou por aparcar no espazo reservado a carga e descarga. Foi no Hospital Povisa. Detivérono dentro do centro médico. Todo sucedeu ás portas do Hospital Povisa en Vigo cando un condutor aparcou indebidamente nun espazo de carga e descarga habilitado para o almacén deste centro médico. Un transportista que estaba na zona recriminoulle esta acción e os dous homes entraron nunha disputa verbal que rematou de xeito violento cando o condutor sacou unha arma branca coa que presuntamente ameazou o traballador que lle chamara a atención. A liorta produciuse no exterior do hospital, pero tras este enfrontamento, o home que portaba o coitelo entrou no centro médico acompañando un familiar. Alertada dos feitos, a Policía Nacional desprazouse a Povisa e coa axuda do persoal e das cámaras de seguridade localizouno no interior do edificio, onde procedeu a súa detención por un presunto delito de ameazas con arma branca. Levaba o coitelo no pantalón, porén en ningún momento o home ameazou o persoal ou os pacientes. Segundo informou a Policía Nacional, o transportista supostamente ameazado non quiso presentar denuncia. Xa lles ensinamos neste telexornal Mediodía que a cidade da Coruña ten hoxe varias frontes abertas, pois eses problemas de tráfico por obras que comezan distintas rúas da cidade herculina ou a folga de taxis ou do transporte na provincia. Pois ben, sen dúbida, a cidade agora mesmo xa está centrada no partido que esta noite se vai xogar en Riazor. É un Deportivo Atlético de Madrid que vai moito máis, Ana, do Deportivo. Pois sí, porque estamos a falar dun encontro de Copa cheo de emocións intensas, pero tamén de feridas abertas. Foi declarado de alto risco pola Comisión Estatal contra a Violencia pola lembranza do que sucedeu o 30 de novembro de 2014 en Madrid durante un enfrontamento entre grupos sultas que acabou custándolle a vida a Jimmy, un afeccionado deportivista. Dende entón, calquera cruce entre estes dous equipos conta cun reforzo especial nas medidas de seguridade. Esta noite en concreto duplicouse a presencia de efectivos da Policía Nacional, incluyendo unidades móviles, TEDx e grupos especializados. Todo para garantir que o que suceda aquí esta noite a partir das 9 se desenvolva dentro da normalidade. E mentre xa aquí en Riazor comeza a haber certa actividade, agardando a presenza destes 27.000 afeccionados que xa confirmaron a súa asistencia. Fai tempo que non se ve un partido desta escala. O Atlético de Madrid é un equipo moi de primeira categoría, o Depor leva moitos anos escaseando deses partidos, entón aquí preparámonos como podemos, pedimos moita cerveza, moitos refrescos, auga, temos que estar preparados polo turno e tal.
Caeu parte da rede que suministraba heroína aos grandes supermercados de Narón, supermercados da droga. 4 dos detidos están xa en prisión, pero non se descartan novas detencións. De feito, onte mesmo houve outro rexistro. Me cago en la puta. O forte da operación desenvolveuse neste edificio da rúa Xaquín Bruqueta, o suposto refuxio da droga, antes de repartila polos asentamentos que rodean Narón, entre eles o de Freixeiro. Había 24 homes aí preparados, armados e eso. Era noite aínda, non esperaba nada. Eso non se sabía nada, claro. Ves a todos los geos, aduanas, agencia tributaria, Guardia Civil, Policía Nacional, y como una película, pero como una película del FBI, tal cual. Dai saiu esposado unha veciña, unha nai de familia que antes fora empresaria con negocios de hostelería. Os axentes registraron varias propiedades súas, pero tamén o baixo dun irmán que está pegado ao edificio. Se hagan muchas cajas, muchas bolsas. Hasta donde vimos los vecinos, la jueza estuvo practicando el registro delante de la detenida, por eso supongo que tardaron en llevársela. Registraron su coche, creo, registraron los garajes y registraron toda la casa. 4 dos 5 detidos xa ingresaron en prisión, todo apunta a que son familia. Nos rexistros incautáronse duns 20 kilos de heroína, haxís, 300.000 euros en metálico e 2 coches roubados. Un deles podería ser un Seat León de alta gama que nunca moveran do garaxe. Golpe forte ao tráfico miúdo nunha zona crítica nunha operación que segue aberta. Onte mesmo houve outro rexistro fora da zona de Ferrol, pero relacionado con esta mesma rede que tería detrás un dos clans máis coñecidos do narcotráfico de Galicia. E vexan como repartían droga na Rioxa. Por correo, pillaron un paquete postal con medio kilo de haxís. Así viñan empaquetadas dentro dunha caixa distintas variedades de haxís envasadas ao baleiro para evitar os cheiros. O Destacamento Fiscal e de Fronteiras deu coa droga e detivo en Logroño o seu destinatario. Era un mozo de 29 anos que xa tiña antecedentes. No rexistro da vivenda interviñeron preto de 4.000 euros en material destinado á distribución de haxís. E xa notarían que a chuvia vai remitindo, pero nas últimas horas sí que se acumularon cantidades importantes de auga. Por exemplo, Santa Comba, en Tronte e o que levamos de xornada de hoxe, levan máis de 80 litros por metro cadrado. Isto ten o seu efecto directo nos ríos. En Vimianzo están moi pendentes da enchente do río Cambeda. Xoel. Sí, precisamente por iso, Marta, a Dirección Xeral de Emerxencias mantén activo en fase de preemerxencia o plan Inungal, o plan fronte a inundacións para o seguimento do caudal deste río, un caudal que lles amosamos desta hora en directo neste telexornal Mediodía. A situación deste río mellorou, sobre todo porque remitiron esas choivas, o que está facendo que a auga vaya volvendo pouco a pouco o seu couce. Con todo, durante a noite este río chegou a rebordar e a negar os terreos de cultivo próximos que aínda desta hora, como poden ver tamén, nalgúns casos permanecen prácticamente cubertos por auga. As autoridades lembran, en calquera caso, a necesidade de manter as precaucións e evitar achegarse aos couces destes ríos que poidan rebordar a consecuencia das choivas destas últimas horas. Outro efecto do temporal, gran parte da frota de baixuras en faenar por mal estado da mar. Son os barcos pequenos que traballan nos bancos marisqueiros pegados á terra saíron hoxe en Ribeira. O resto da flota permanece amarrada a porto debido ás malas condicións do mar. Casi ningunha, saliron unhas pouquiñas de marisqueo aquí detrás do muelle, aquí máis ao abrigo da ría, pero outras embarcacións, a maioría das embarcacións do marisqueo están amarradas ao puerto tamén, os do pulpo, os dos aparellos, pois tamén están todos amarrados a para o que é a baixura, non? Situación semellante en Muros, onde toda a flota de baixura está parada, e só traballan as 7 embarcacións pequenas dedicadas á navalla. A situación é moi mala, moi complicada, non? Unha xa non somente polo vento, senón polo mar de fondo. A verdade que estamos atravesando unhas borrascas unha detrás de outra e non dan tempo a recuperar ainda o tempo para que se quede ben en calma, non? Pero, bueno, xa aquí dentro da ría xa é complicado, canto máis salindo un pouquiño para fora para a costa. Dá un día ou dous un pouquiño de tregua, non que sea moita tregua, pero o que esperamos é que veña para a fin de semana xa veña moito mal tempo outra vez. O vento tamén obrigou a parar os alrededor de 80 barcos da cofraría de Fisterra que agardan a mañá para sair pescar. En a Illa de Arousa viven unha xornada sen actividade ningunha. As embarcacións de marisqueo xa están en paro biolóxico e o mal tempo impediullos ao resto sair. E estes días de paro forzoso dos barcos de baixura repercute nas lonxas. Alejandro, as descargas de peixe e de marisco están sendo ben escasas.
Sí, efectivamente, hoxe, por exemplo, unha boa parte desas embarcacións permaneceron amarradas a porto. Os que sí saíron foi unha vintena de embarcacións pequenas que se dedican sobre todo ao marisqueo e que quedaron moi pretiño do peirao. E como afecta isto ás lonxas? Como podemos ver agora mesmo en directo, sí que hai algunhas caixas de produto, pero a menos produto en días como hoxe de temporal sobe os prezos. Nuns minutiños, ás 3 da tarde, comezará a poxa do marisco aquí nesta lonxa de Ribeira. En ese momento veremos a canto vai, por exemplo, o quilo de ameixas. Contra as 6:30 da tarde terá comezo a poxa do peixe e xa nos adiantan que pouco produto hai para vender. O temporal de frío e neve segue complicando o transporte en varios países europeos. En Austria acaba de reabrir o aeroporto de Viena tras varias horas pechado polo xeo. Houbo que cancelar moitos voos. A maioría son os que unen a capital de Austria con París, Berlín, Roma ou Atenas. Tamén hai atrasos en saídas cara a varios destinos do noso país, de España. Tamén o aeroporto de Budapest suspendeu hoxe operacións e hai problemas en Praga e en Bratislava. Onte houbo máis de 100 voos cancelados en Frankfurt pola neve. E todo isto 6 días despois de que o temporal colapsara as comunicacións en toda Europa. Neste momento está curtado o tráfico na entrada a Ferrol polo Puente das Pías. Ponte das Pías. Claro, porque un barco de Astano debeuse desamarrar e deuse contra o puente. Non se sabe exactamente os desperfectos que hai. Por un temporal tamén. Esas eran as primeiras chamadas que recibía a Radio Galega hai 28 anos alertando de que un buque de prospección petrolífera se soltara dos seus amarres e fora directamente contra a Ponte das Pías en Ferrol. Levou por diante parte da infraestructura. Coa luz do día e dende o aire constatábanse as dimensións do sinistro. Foi un 13 de xaneiro de 1998, un forte temporal de vento azoutaba Galicia. Preto da 1:30 da mañá, o Discover Enterprise, unha das maiores plataformas de prospección petrolífera que se estaba a construir en Astano, rompía os amarres. Empezou a romper un través dos máis fortes, dos que tiña que aguantar realmente o barco, pois foi cando encadea, se desencadenou eso, había un remolcador tratando de empurrar ali para que non se separase o barco do peirao, pero foi imposible. O buque de 254 metros de eslora quedou a valga ata que bateu contra a Ponte das Pías. Coa noite que non se ve moito, pero parece que algo se resinteu a ponte. Eran os primeiros testemunhos recollidos pola Radio Galega, os primeiros en facerse eco da noticia xunto coa Televisión de Galicia. O barco parece unha continuación da ponte. A ponte está totalmente cortada. Non houbo feridos, pero o sinistro cortou a principal vía de comunicación de Ferrol durante 2 meses, obrigando os condutores a dar un rodeo de máis de 14 kilómetros. Tamén afectou o suministro de auga en varios concellos. Por outro lado, estamos sin suministro de agua, fallan tamén bastantes teléfonos, é dicir que hai un problema realmente bastante grave, non? Tras horas de traballo e baixo atenta ollada de numerosos veciños, 7 remolcadores conseguían liberar e devolver o peirao o Discover Enterprise, que apenas sufriu danos, un accidente que deu a volta ao mundo e que marcou a historia desta comarca galega. O Papa León XIV ten ADN galego. Os seus antepasados saíron desta aldea de Torneiros, no Porriño. Sabémolo grazas a unha exhaustiva investigación que pescudou nos libros de bautismo de hai 400 anos. Todos os detalles desta investigación das raíces galegas do Papa nos minutos aquí no Telexornal Mediodía. A ver que lles fago a pregunta. Canto pode chegar a custar un café nun aeroporto? Pois moitos, á hora de pagar, levan unha boa impresión. A última advertencia foi dun coñecido deportista. Refírese ademais a un aeroporto galego. O seu aviso fíxose viral e máis dun contesta con algunha experiencia semellante. Carlos. Tomar un café ou comer algo nun aeroporto chega a ser ás veces unha necesidade, sobre todo se hai que agardar para coller un voo, pero para moitos tamén se acaba convertendo nun luxo. Tomar un café aquí, por exemplo, no aeroporto de Vigo, custa un café con leite 3,15 €, e na terminal só hai outra cafetaría, no outro extremo do edificio. A outra opción sería esta máquina, onde un café con leite custa 1,30 €. A maioría xa veñen preparados, pero hai quen avisa. O último en facelo foi un escoñecido futbolista, Pachi Salinas.
Vida almorzados. Recomenda Pachi despois de pagar 8,30 por 2 cafés grandes. Non é o primeiro, os prezos están polas nubes en todos os aeroportos. Están robando. Pero llevo un bocadillo de paleta ibérica, sí, pero 15,95. Suiza es caro, pero el aeropuerto ya es otro nivel. Acabo de pagar 9,60 por esto. Yo vengo de Suiza, pero para aquí me parece exagerado. Yo que soy de Orense, no sé. 2 cafés con leite, 6,30. Obviamente este café non debe ser de Galicia, sabes? Debe vir do estranxeiro. Isto todo sin galleta, O sea... Me pareció normal, la verdad. Lo que me pareció un poco más caro sí es el agua, 3,15 un botellín pequeño. Unha sentenza do Supremo impediulle a AENA regular os prezos da restauración. É potestade dos concesionarios, que adoitan pagar moito tamén polos alugueiros. O produto é o mismo aquí que no outro lado. Entonces a diferencia de precio... Pues he pagado por los 4 cafés y 3 croissants 6,85. Y como somos trabajadores de AENA, pues tenemos descuentos especiales para nosotros que al final consumimos aquí todos los días. Estamos acostumbrados, tú sabes que cuando vas al aeropuerto quieres algo, lo pagas, pero bueno, fastidia. A lei exixe que os prezos estean visibles, algo que non sempre se cumpre, tampouco nos aeroportos. Un erro na medicación provocoulle a morte a 2 pacientes oncolóxicos no Hospital de Burgos durante este Nadal pasado. O hospital asume toda a responsabilidade do erro, faino como un erro propio, foi un fallo humano no departamento de farmacia á hora de preparar os tratamentos de quimioterapia. E isto afectou directamente outros 3 pacientes. Un deles está ingresado na UCI, outro está en planta e o terceiro xa foi dado de alta. A xerencia do hospital abriu unha investigación interna. 2 mulleres aseguran que sufriron agresións por parte de Julio Iglesias cando traballaban pro cantante. Trataríase ao parecer dunha empregada do fogar e dunha fisioterapeuta. Un xornal digital español recolle hoxe os testemuños das 2 mulleres que relatan tocamentos inapropiados e humillacións no ámbito laboral. Supostamente puideron ocorrer no ano 2021, pero non consta ningunha denuncia policial nin xudicial ao respecto. O rei Filipe VI foi recibido con honores en Francia. Agardábano ás portas do Palacio do Elíseo este mediodía o presidente francés Emmanuel Macron e a primeira dama, Brigitte Macron. Tralo almorzo visitarán a exposición en Versalles sobre o príncipe Luís de Francia, fillo do rei Sol e pai de Filipe V, primeiro rei Borbón de España. O Papa ten ADN galego. Os rexistros da Catedral de Tui acreditan que os antepasados de León XIV eran dunha aldea do Porriño, Nuria. Sí, concretamente, Marta, deste lugar no que estamos, Torneiros, no concello do Porriño. Unha minuciosa investigación a partir do estudo dos libros das actas de bautismo desta parroquia de San Salvador permitiu ir tirando do fío ata dar co trastatarabó do actual Papa. É dicir, a novena xeración cara atrás, un home que foi bautizado hai uns 400 anos nesta igrexa que marchou cara a Cuba, onde formou a familia. Quen sabe se, agora que coñecemos parte da árbore xenealóxica do Papa, se decide un día a vir ata Galicia a coñecer as súas raíces. Nesta parroquia de San Salvador de Torneiros están as raíces do Papa. Hai que remontarse ao século XVI para atopar os primeiros asentamentos bautismais dos seus antepasados. No folio 17 topamos asentado, registrado, o bautismo de Benito Bastos Lorenzo, que ven sendo un ancestro, un antepasado da nai do Papa. Benito Bastos emigrou a Habana onde casou e ese rexistro menciónase na biografía do Papa como parte das súas raíces e foi o dato do que tirou o arquiveiro da Catedral de Tui para empezar unha investigación. Empezou polos libros bautismais máis antigos que conserva o Arquivo Histórico da Catedral. Collín o primeiro libro de Torneiros que comeza en 1609 e empezamos a buscar e aí apareceu. Aí apareceu un tal Benito, fillo de Benito de Bastos e María Lorenzo. Ya tiñamos o principio. É o quinto trastatarabó do Papa que emigrou a Cuba. Foron dos primeiros. Ali despois unha epidemia e tal, e tiveron que marcharse dali, moitos deles morreron ali, outros tiveron que marchar a Estados Unidos, a México, e por iso, claro, efectivamente, estes marcharon a Estados Unidos e dai procede a nai do Papa.
Agora buscan se queda algún descendente vivo en Galicia. Neste Bar do Porriño topamos un Bastos que fai xa as súas propias elucubracións. Tendría que ser que la tatarabuela mía pueda ser la prima de su madre, por hacer cábalas de edades y demás.